Moi boa tarde. A escasos minutos de pechar os colexios electorais, apenas 15 minutos, no Bloque Nacionalista Galego queremos simplemente facer unha valoración da xornada electoral toda vez que o escrutinio pues, acaba de aínda de descomezar. E, en primeiro lugar, pues, queremos agradecer a militancia, a extraordinaria militancia do Bloque Nacionalista Galego, aos candidatos e candidatas polo magnífico traballo feito, que co seu esforzo, a súa entrega, o seu tesón, conseguiron levar a todas as partes de Galiza as propostas en positivo do Bloque Nacionalista Galego. Tamén, como non podía ser de outro xeito, queremos agradecer moi especialmente aos centos de interventores apoderados que estuveron ao longo de todo o día e que aínda estas horas siguen estando nas mesas, nos colexios electorais, contribuindo ao perfecto desenvolvemento desta xornada electoral, que evidentemente hai que destacar que se desenvolveu sin ningún tipo de incidencias, e contribuindo, insisto, a que se resolvera e fora unha xornada pues, con toda normalidade. E quero tamén, desde o BNG, agradecer de antemán aos miles de galegos e galegas que depositaron a súa confianza no BNG, que apoiaron co seu voto as candidaturas e a alternativa que representa o Bloque Nacionalista Galego, e de antemán tamén manifestar que o BNG exercerá o papel que as urnas pues, nos otorguen. E a estas horas, ás 8 e 15 minutos, non imos a aventurar resultados, en tanto non este máis avanzado o escrutinio. No BNG, pois, non fixemos ao longo da campaña valoración das enquisas, tampouco imos facer neste momento valoración das prospeccións que hai a pé de urna. Son prospeccións e como tales así as valoramos, preferimos reservar a nosa valoración para cando haxa xa datos definitivos ou cando menos pois, avanzados que nos permitan saber con máis exactitude cal vai ser o resultado desta xornada electoral. Entre tanto, pois, queremos transmitir unha mensaxe de tranquilidade e de prudencia.